Bueno, pois estamos no Fórum Gastronómico de Barcelona, un pasiño máis dentro da campaña A Provincia que Sabe, e dándolle servicio sobre todo aos pequenos produtores e produtoras da nosa provincia que de outro xeito non tería espazo para poñer en valor o seu produto, estar nos mercados onde realmente ten máis valor ese produto gastronómico. Temos 25 accións gastronómicas dentro desta feira, que pasan por demostracións, degustacións, pero tamén por cociña en vivo, e estamos alineados claramente con ese produto sostible, moi marcado, moi anclado no territorio, moi de asentar poboación no rural e sobre todo que lle dá valor tamén á gastronomía. Onte estivo con nós Lucía Freitas presentando ese proxecto persoal que se chama Almas da Terra, que ademais se alinea moi ben coa campaña que está desenvolvendo a Deputación, e o que esperamos é que, como en todos os eventos deste tipo, o feedback que nos devolva todo o sector da produción de alimentos que está aquí con nós, pois sexa positivo.